boas, estamos nunha edición de nunha nova edición de debates en El Progreso. Acompáñanos hoxe seis principais candidatos, seis principales partidos con representación municipal de cara a estas eleccións municipais. Estamos a luns 20, quedan poucos días para esas eleccións. Presento, coñecédolos a todos, pero a miña dereita, posicionalmente, creo que ideolóxicamente, tamén neste caso, está Antonio Ameijide, representante do PP. Hola, boas. A súa dereita, tamén posicionalmente, Rubén Arroxo, candidato do BNG. Non ideolóxicamente, moi boas. Carlos Portomeñe, representante de ACE. Hola, boas. E a miña esquerda temos Álvaro Santos, representante do PSOE. Moi boas tardes. Xosé Chorén, de Lugo Novo. Moi boas. E Olga Louzao, de Ciudadanos. Moi boa tarde. Xa sabedes como vai isto por outros programas que fixemos, polos deportivos ou polo debate do cara a cara do outro día. Son 4 clips no que cada un dos representantes terá 1 minuto e medio de exposición e despois 1 minuto de réplica, por un orden xa previamente establecido. Neste primeiro clip imos falar de urbanismo, de modelo de cidade, da zona prepiri, de peonalización, do problema do Garañón, e abre o debate o Álvaro Santos, representante do PSOE. Temos ali un reloxo que nos vai axudar, temos ora 1 minuto 20, por tanto, se me saen ben as contas, 1 minuto 30, tes hasta os 3 minutos. Moi ben, pois moi boas tardes de novo a todas e a todos. En primeiro lugar, para abordar o tema máis polémico, que non somos capaces de afrontalo cunha sinxeleza e unha claridade tal como que o Garañón desaparece e se convirte nunha zona verde coa que se expande, evidentemente, ese pulmón verde que é da cidade o Parque Rosalía de Castro e, polo tanto, unha zona máis. O modelo de cidade é un modelo de cidade inclusiva, inclusiva das súas xentes, inclusiva das súas actividades e inclusiva tamén dos diferentes territorios que a conforman, ben por entramados de barrios, ben por entramados pois da peculiaridade arquitectónica ou dos recursos que teñen. Lugo ten que medrar cara ao río para que toda a zona do río e toda a zona do rural poida medrar cara a Lugo. Por eso ese proxecto no que estenderemos, no que faremos accesible esa zona e, polo tanto, se dotará tamén de recursos para que teñan máis oferta de opcións pois nese espazo os cidadáns, con esa extensión a través do barrio do Carme, con ese crecemento a través das pasarelas que comunicará esas dúas zonas que hoxe están divididas. Tamén debe medrar en sí a cidade coa rehabilitación de barrios tan importantes como o barrio da Milagrosa e tamén coa consolidación deses espazos que quedaron pois paralizados coa crise económica que conlevou que se parase o sector da construcción. Esa é a opción de Lugo, ese é o Lugo que queremos construir, incluindo, evidentemente, toda a capacidade de inclusión de actividade que pode haber nos barrios e, polo tanto, que xerarán emprego, que xerarán recursos e tamén maior vida, maior capacidade de desenvolvemento desta cidade. Pasou 1 minuto e medio, Xorente, é hasta 4:40. Bueno, pois para Lugo Novo, o urbanismo en sí é o diseño de cidade, é os espacios onde teñen que habitar as persoas. Polo tanto, Lugo Novo aposta primeiro por urbanismo táctico, pola rehabilitación, pola recuperación de espacios para as persoas, por peonalizar e, sobre todo, por enfocar efectivamente a cidade cara ao Miño. É fundamental que apostemos decididamente por un modelo no que a accesibilidade as persoas con diversidade funcional este presente. É fundamental apostar por peonalizar o casco histórico e incluso outros espacios da cidade que tamén así o requiren. Pero fundamentalmente o que temos que apostar é por rehabilitar. Non podemos seguir deixando medrar a cidade sobre un plan xeral que está sobredimensionou esta cidade para 250.000 habitantes, sino que o que hai é que rehabilitar todas as vivendas que hai agora mesmo. Estamos falando agora de 140 expedientes de ruínas na cidade de Lugo. Hai que rehabilitar, hai que facer que haxa vivendas dentro de cidade a disposición da cidadanía. É unha necesidade básica que haxa espazos para aluguer e, sobre todo, traballar en clave de que non aumente o gasto de mantemento, sexa de servicios de recollida de lixo, sexa de saneamento, sexa de beiras rúas. Se seguimos medrando, o que facemos é incrementar o gasto público. Por último, queremos recuperar un PEPRI que sea o que necesita o casco histórico de Lugo e tendo en conta os axentes sociais implicados. Tirar o Garañón e teríamos que falar tamén de mobilidade. Arroxo, señor Arroxo, o seu tempo hasta 6:30.
Boa tarde de novo e primeiramente lamentar que non esteña nin a candidata do PSOE nin o candidato do Partido Popular e que mandaran os seus escudeiros que non se poden xustificar en cuestións da xenda porque nós mesmos temos o noso meeting central no día de hoxe e aquí estamos presentes. Seguramente se deba máis ás actuacións nefastas nos debates destes días anteriores. Unha mágoa realmente. Se nos ceñimos no tema do urbanismo, en Lugo temos un problema que ademais naceu por estes dous partidos, que é un plan xeral que consideraba que Lugo debía ser máis grande que Vigo no ano 2021. Se damos unha volta e imaginamos como é o casco histórico de Santiago de Compostela, facemos esa visualización e vemos un casco histórico rehabilitado. Se agora nos trasladamos ao adarve da muralla de Lugo, co que nos atopamos é unha situación totalmente diferente. Que é o que aconteceu? Partido Popular e Partido Socialista aproban un plan xeral totalmente expansivo que prevé máis de 300.000 habitantes na nosa radio da nosa cidade, deixando morrer o que é o noso casco histórico, pero tamén barrios tradicionais, cas consecuencias que ten iso nunha cidade. Se se quere apostar por un urbanismo sostible, o primeiro que hai que facer é pensar nun plan xeral que é a ferramenta básica que tamén sexe sostible e que se acomode á realidade de Lugo. Lugo ten os mesmos habitantes que no 2011. Non vamos chegar en dous anos, como calculaban estes dous grupos que aprobaron o plan xeral, a eses máis de 300.000 habitantes. Por iso é necesario repensar e revisar o planeamento urbanístico da nosa cidade. Moi ben, acabou o tempo, señor Portomeñi, hasta minuto 8. Sí, poderíamos estar facendo bastantes debates sobre o urbanismo, tendo en conta que o deseño de cidade, polo tanto, é algo fundamental para desenvolver o municipio. Hai que cambiar de paradigma. Estamos ante un modelo que xa claudicou, que morreu coa crise económica e que ademais a creou e a estendeu, un modelo expansionista, un modelo desarrollista que ten que dar paso a un modelo de recuperación e de rexeneración do espacio e da cidade, de recuperación do casco histórico, de recuperación dos barrios como da Milagrosa, que se atopa neste momento en un momento crítico. A redacción do Plan Especial de Protección e Reforma Interior para o casco histórico, algo do que levamos falando anos, pero que, desde logo, choca está escoitando o goberno de Lara Méndez despois de pasar 4 anos sin facer absolutamente nada ao respecto. Un novo plan xeral de ordenación municipal, racional, sostible, participativo, sobre todo participativo, que teña en conta que o plan actual é ilegal, que carece de evaluación ambiental estratégica, que carece dos cauces fluviais, que carece de tantas outras cousas que veñen da política esa desarrollista do ladrillo, e a necesidade dunha mobilidade sostible, dunha mobilidade que reduzca o desplazamento en vehículos particulares, que promova a actividade económica e ademais que promova tamén a vivenda. Hai que ter en conta que estamos na cidade con 25% vaya rematando, señor Portomeñi, por favor. Señora Louzao. Pois moi boas tardes a todos e a todas. Este debate é o espello do que estamos vivindo nesta campaña electoral con unha candidata ausente do Partido Socialista, como estivo ausente tamén estes 4 anos de política municipal que se caracterizaron por a parálise, e por un candidato ausente tamén do Partido Popular que non é o suficientemente valente para afrontarse o resto de forzas políticas que hoxe estamos aquí, porque xa sabemos que nin el nin o seu programa ilusionan. Polo Partido Socialista ven o señor Álvaro Santos, vicepresidente da Deputación, o claro exemplo do que nunca pode ser unha institución pública. En Ciudadanos temos moi claro que as institucións públicas vense a traballar, non outro tipo de guerras ou loitas partidistas. E por eso nos apostamos por un Lugo vivo, con novos proxectos que impulsen a nosa cidade. Nos queremos semipetronalizar a Ronda da Muralla e facer unidireccional a Avenida da Coruña. Queremos acabar cos atascos e cos problemas de tráfico en Fontiñas, creando un novo acceso pola Estrada Fonsagrada e tamén un aparcadoiro escalonado para que non haxa problemas de aparcadoiro. Nos queremos unha posición, unha decisión consensuada no Garañón, non indo por libre como foi Lara Méndez, obviando un acordo dos 5 grupos da oposición sin ter en conta un estudio serio e riguroso do que precisa a decisión e que teña as menores repercusións económicas para a cidade de Lugo. Nos queremos ampliar o plan Paradai para que exista un novo acceso pola Campiña, pola Fervedoira, pola Campiña, e nos queremos plantexar que os mesmos barrios e os mesmos necesitan os mesmos servicios e as mesmas dotacións para que non existan diferenzas entre eles. Estamos falando do barrio da Milagrosa, do barrio Feijó e do barrio de Recatelo. Señora Meijido, seu minuto e medio.
Bueno, a verdade é que resulta chamativo escutar o señor Santos e a señora Méndez cada vez que falan de modelo de cidade, porque eu creo que precisamente o que non ten. O modelo de cidade non tiveron, e non o tiveron porque nestes 4 anos prescindiron absolutamente. Le digo isto porque a realidade de Lugo, a que probablemente o señor Álvaro Santos non coñece, é o esqueleto da biblioteca da Piringalla, é a fábrica da luz abandonada, a trampa do Leira Parking no que quedan coches aparcados no entorno de Ula. O modelo real que teñen de cidade os socialistas de Lugo é o Garañón. O Garañón que negociaron os padriños políticos da señora Méndez e do señor Álvaro Santos, que negociaron e que permitiron construir, que está ilegalizado polo xulgado e que non fixeron nada en 4 anos para cumplir esa sentenza. Probablemente non cumpliron esa sentenza porque nin o señora Méndez nin o señor Álvaro Santos queren morder a man que lles deu de comer a dos seus padriños políticos que permitiron e legalizaron esa construcción nas costas do parque. Cal é o noso modelo da cidade? Penalizacións, zonas verdes, avanzar en barrios sin igualdades. O noso modelo é crear zonas verdes e ampliar as zonas verdes no entorno do Miño. O noso modelo é 40.000 metros cuadrados máis de zonas verdes unindo o Paseo do Miño e o Paseo do Rato. 21 km máis de zonas verdes unindo, facendo un cinto ao redor do Miño a ambas orillas para dar máis zonas de esparcemento aos lucenses. Un espazo seguro e iluminado no entorno do Paseo do Ombreiro. O noso modelo de cidade é un paseo interior na Ronda da Muralla, seguir avanzando nese paseo interior, seguir avanzando en desenrollar as bolsas de solo que hai dentro do casco histórico, seguir e aprobar o plan xeral, o 5% desarrollar o PEPRI, o plan especial do casco histórico. Por que? Para que se asente población do casco histórico, vaya rematando, e para que os emprendedores veñan a emprender a xerar negocio dentro do casco histórico. Ben, agora está plantexado un turno de réplica de un minuto pola mesma orde, pero neste momento xa arrancará Álvaro Santos, pero xa poden interromper ou apuntar. Eu intentarei que cada un teña o mesmo tempo, como boamente poida, claro. Muy ben, moitas gracias. Accesibilidade, habitabilidade e perspectiva. O urbanismo é o esqueleto sobre o que se sustenta o desenvolvemento dun territorio, en este caso dunha cidade ou dun concello no seu conxunto. Tamén hai urbanismo no rural, aunque parece ser que os grupos da oposición non lles interesa, no que se sustenta o crecemento e o desenvolvemento do que vai soportar non só os habitantes, senón tamén a actividade que sosteña a vida do propio entorno, a vida dos propios barrios da propia cidade. E ha de ser accesible porque se ten que poder chegar a él. Para que? Para que precisamente poida haber actividade. Donde hai un bon acceso, implántanse actividades. E donde hai actividades, xerase emprego. E donde hai emprego, xeranse recursos, renda, e donde hai renda hai consumo, e polo tanto volvemos a xerar a oportunidade de seguir implantando e crecendo actividade. Esa é a clave do modelo de cidade que ten o Partido Socialista, unha cidade accesible. É certo que para acceder a Lugo algún día o Partido Popular acabará a Rolda Leste, algún día o Goberno Central reiniciará os traballos de desdoblamento da Rolda Norte que tuvo parado o Partido Popular durante 7 anos de goberno en Madrid. O minuto, minuto pasou da súa réplica. Señor Santos Chorén, que se non quere intervir ninguén. Bueno, ao final sorprende escoitar que efectivamente toda unha clase magistral de urbanismo sostible que nos acaba de trasladar o Partido Socialista, pero a realidade é o barrio da Milagrosa, as casas caen a cachos, e outros barrios como pode ser onde está ubicada a Plaza da, a Plaza da Liberdade é un aparcadoiro de coches. Esa é a realidade que temos en Lugo, non está diseñado nada, 20 anos de goberno socialista, co cual sí que se podría facer algo máis, e nos insistimos, non só hai que construir sobre o que temos, sino que hai que apostar por facer unha cidade cómoda, unha cidade, o urbanismo de Lugo ten que avanzar en cerrar o que todos decimos, todos queremos peatonalizar, pero fai falta humanizar a cidade, hai que facer que sea transitable, que os coches vayan desaparecendo, e para iso quédanos falar dun transporte urbano que non funciona, e non funciona por culpa do actual goberno, que ten que cruzar a cidade en 20 minutos, temos que falar da implantación inmediata do sistema ahora, e temos que falar da mobilidade na zona rural, non só con un transporte público de autobús, sino incluso tamén con taxa a demanda. O minuto escapa, señor Chorén. Creo que lle toca ao señor Arroxo. É curioso escuitar o señor Santos falar de que o resto non falamos do urbanismo no rural, cando mentras eu son dunha parroquia do rural, vostede concelleiro en Friol. E cando falamos de urbanismo no rural, tamén temos que falar dese urbanismo sustentable. Non do que dicía vostede que era un urbanismo no que se sustentaba o concello, que ese é o plan xeral que aprobaron co Partido Popular para que precisamente no rural se fixeran grandísimas bolsas de urbanizables, deixando totalmente abandonados os que son os núcleos de toda a vida, e, por tanto, deixando abandonadas as persoas do rural.
O único que fixo neste tempo o PSOE no goberno municipal a respecto do urbanismo foi unha proposta que fixemos dentro do BNG, que foi avanzar nos aparcadores disuasorios. E nós, ademais, defendíamos facer máis, de cara a que se cree unha rede que haxa aparcadores disuasorios a menos de 10 minutos uns dos outros, permitindo así eliminar ese 20% de tráfico, dese tráfico de itinerancia que o dos vehículos que están buscando onde aparcar. 10 segundos. Nos, se temos a responsabilidade da alcaldía, faremos os aparcadores disuasorios suficientes para poder telos en todos os barrios de Lugo. Señor Portomeño, por orden. A verdade é que chama a atención e a verdade despista un pouquinho escoitar ao señor Álvaro Santos, que ao mellor sendo de Friol e da Diputación é por descoñecemento do Concello de que fixo o seu partido nesta cidade nos últimos anos, tendo en conta que o modelo do Partido Socialista era o modelo do ladrillo e o modelo de estar ao servicio dos grandes intereses económicos desta cidade, que foi o que levou a un plan xeral de ordenación municipal claramente ilegal, sin evaluación ambiental estratégica, sin cumplir as ordes da Xunta de 2005 e sin cumplir absolutamente ninguna norma cun plan expansivo que planteaba no seu inicio, cando foi aprobado inicialmente, unha cidade para 336.000 habitantes e a creación de 70.000 vivendas en 10 anos. Ese modelo de expansionista e ademais desarrollista é, porque non tamén, corrupto, que levou a cuestións como Garañón, e un Garañón que ten 3 sentencias firmes do Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Hai que tirar o Garañón e, sobre todo, non divagar e engañar a cidadanía de Lugo co tema. Señora Lufau, sí. Seu turno. Se mentre o señor Álvaro Santos deixase de enredar na Deputación e a señora Lara Méndez, a candidata ausente hoxe neste debate, se dedicara a gobernar, non a aprender como gobernar, pois daríase conta de como está a cidade. Unha cidade chea de baches, fala vostede, señor Álvaro Santos, do rural. O rural precisa un plan de mantemento, porque hoxe podemos ir polo rural e ver como están sen rozar e cheo de baches e cunetas que supón un problema viario. Podemos falar tamén da seguridade vial que levou a cabo o Partido Socialista. 1.100 pasos de peóns na cidade de Lugo e pintaron este mandato 130. Este é o que se preocupa o Partido Socialista. Ciudadanos, ten moi claro que frente a parálise deste Partido Socialista que nos sumiu nestes 4 anos é necesario apostar por un Lugo vivo con proxectos que impulsen de verdade a nosa cidade, que non foi, que foi o que non fixo o Partido Socialista nestes 4 anos. Pecha este bloque o señor Ameijide. Señor Santos, eu pregúntome, non cree que unha persona que dá unha licencia ilegal e legalizada pola Xustiza debería ser o responsable de pagar unha indemnización? Porque vostedes falan de zona verde e que se van que van a pagar os luceses, porque hai 30 millóns de euros de indemnización que me pregunto, quen vai a pagar? O seu mentor político, o que deu a licencia ilegal que está ilegalizada polo xulgado, vai a pagar esa persona a indemnización? Nos, a proposta é moi clara, a maior zona verde con maior con menor coste para os lucenses, que duda cabe. Cree que o señor Besteiro debería pagar esa indemnización de 30 millóns de euros? E probablemente o señor Santos conocerá o urbanismo de Friol, cousa que dudo, pero o de Lugo seguramente non. Mire, esta é a situación real do urbanismo en Lugo. 2 anos de media de espera para conseguir unha licencia neste concello, 3 anos si é na zona rural. Esta é a situación real, 22 millóns de euros de investimento da Xunta paralizado porque o seu goberno, o goberno de Lara Méndez, non dá licencia para poder acometer obras. Esta é a realidade. Freno o investimento, freno o emprego, freno a creación de negocios, freno, en realidade, a toda a cidade. Están paralizando Lugo, señor Santos. Imos pechar este primeiro bloque que, sen ninguna dúbida, foi de guante blanco. A ver se no segundo temos un pouco máis de sorte.